Ah, fallou usted despois, claro. Ah, amigo, vale. Correcto. Ah, entón fixestes eso creaste expectativa. Sí, claro, es que ahora sí que no te doy a grabar. Boa tarde. Ou de yes. Boa tarde. Hoxe imos empezar comezar coa cuarta das nosas charlas organizadas por Omar Porriante, que, como xa vimos contando, somos Arturo Sánchez Cidrás, Paco Rodríguez, Xaime Toxo e un mesmo, que son Loli do Campo. As charlas son organizadas por nós, mais financiadas por o Concello de Bueu. Esta é a nosa terceira edición. Hoxe imos contar con Xoan Carmona, que é un investigador da Universidade de Santiago, catedrático emérito, dende aí pouquinho. Ainda non, a partir do 30 de agosto. Ah, vale, pois ainda non. El 30 de agosto. Pois ele é director do Departamento de Historia e Institucións Económicas da USC e integrante do grupo de estudos de historia empresarial e sectorial, pesca, industria e comercio. O nome? O GESPIC, un grupo de investigación da Universidade de Santiago. Carmona ven traballando tradicionalmente en investigación na historia marítima e industrial, na recuperación do patrimonio industrial galego, fundamentalmente o relacionado coa conserva, mas tamén outras ramas industriais. Hoxe vai nos falar, ou vai nos presentar unha charla sobre a conserva en Bueu a través dos seus protagonistas. E con isto, deixo vos con Carmona. Moitas grazas. Vou facer uso deste privilexio que me conceden os organizadores, que me parece un pouco solidario, pero como isto está ventilado e tal, sino tamén entender que realmente falar con isto posto é complicado. Tamén estou vacinado, teño as dúas, a falta completa, etc. Bueno, pois boa tarde a todas e todos. Grazas a Loli pola presentación, grazas a este grupo polo convite por diante a falar en Bueu máis unha vez, non é a primeira, creo que na segunda que veño, porque había algún tempo que non o facía. Escoitaseme ben? Sí, era algún problema de cideo, era algún problema de cideo. Por a miña banda é un atrevemento aceptar en realidade vir a falar aquí deste tema, porque hai xente en Bueu que sabe moitísimo máis que a min, e varias destas persoas son investigadores moi solventes, a que teño gran aprecio, e que ademais están presentes aquí, que me corrixan se meto a pata en alguna cousa. E ademais, bueno, vai ser unha charla un pouco informal, porque, entre outras cousas, apropeime máis atrevimento aínda, porque bueno, estou na Universidade de Santiago, resulta que pecharon as facultades desde o día 6 ao día 20, todos os meus papéis que tiña sobre os temas da conserva e os temas de Bueu e tal, quedaronme ali, o sea que non pude consultar nada, tuve que poñerme un par de días a facer de memoria, das cousas que me acordaba, e isto pode ser unha catástrofe. Pero, bueno, en todo caso, pido comprensión. Bueno, Bueu é unha das localidades, tamén isto é outros motivos polo que non podía decir que non, máis preocupada polo pasado industrial, hai que decirlo en favor de Bueu, máis preocupado tamén pola súa posta en valor.
moita preocupación non quere decir que houbera grandes logros, que algúns hai, pero tamén houve algúns que vaya por Dios. Algúns derribos que vaya por Dios. E nos que, por certo, algúns dos que estamos aquí no seu día estivemos comprometidos, ¿no? Precisamente en contra desas actuacións urbanísticas. Bueno, pero quizás este interese pola historia creo que ten moito que ver ca propia tradición asociativa que existe en Bueu, que tamén por encima da media galega, porque unha das vilas con máis tradición asociativa de Galicia. E tamén unha vila onde temos ese gran museo que con todos os problemas, con todas as chatas que queramos poñer, pero non hai dúbida de que é un gran museo, ¿no? Que é un museo masón. Bueno, díxoseme que falase da industria conserveira, un pouco dos seus protagonistas en Bueu. A conserva hermética, en Galicia, non a salga, nin o escabeche, a conserva hermética nace ligada a dous fenómenos, non a dous elementos. Un, en toda Galicia, a existencia dunha gran tradición marítima, e máis en concreto, dentro desa gran tradición marítima, a existencia dunha forte tradición na salga da sardiña. E un segundo elemento que foi a crise da industria francesa dos anos 1880. A crise da industria francesa, que era a Francia, especialmente Bretaña, la Vendée tamén, sobre todo Bretaña, fora o lugar onde nacera a industria de conservas herméticas no mundo, nos anos 1820-30, pois se foi estendendo outros sitios, máis ben pouco, até os anos 1880, pero naquela década quedaron, a sardiña desaparece das costas bretonas e tratan de buscar solucións. Os bretóns teñen as marcas, teñen os mercados, teñen a tecnoloxía, pero non teñen que meter dentro das latas. Ese é o seu problema naquele momento. Entón, buscan a zonas ecolóxicamente semellantes, pensan rapidamente, pensan en Galicia e en Portugal, un pouco ese é un factor que será importante. Bueno, en Bueu foi un dos casos onde esta conxunción entre gran tradición sardiñeira e crise da industria francesa foi máis evidente a relación entre estas dúas cousas. Por exemplo, en un sitio como Vigo, pois hubo outros factores tamén, non? Había unha certa tradición de fabricación do escabeche e unha parte dos conserveiros vigueses proceden dese traballo do escabeche. O sea, unha cosa relativamente pouco coñecida, sempre se liga en Galicia exclusivamente a salga e a conserva. A salga acaba evoluindo na conserva, pero en algunhas áreas, como Vigo, moi especialmente, tivo unha importancia grande tamén o escabeche. Durante a década de 1870, e unha parte dos novos conserveiros dos 80 e dos 90 proceden dese mundo do escabeche, que era un mundo ligado á exportación ao Mediterráneo e, sobre todo, ligado a unha serie de comerciantes de Alicante que se estableceran, da área de Alicante, que se estableceran algúns deles, como, por exemplo, os Filoret, os Pinares, algúns nomes coñecidos, pola súa significación posterior no mundo da pesca, sobre todo, pois instalaríanse, asociaríanse con algúns de Vigo nos anos 70. Pero en Bueu foi basicamente a eses dous elementos que citábamos a continuación. Esa tradición na salga da sardiña teñen estudiado pois, Arturo Cidrás, el Cerviño, de Gunde, e dentro deste elemento, dentro desta tradición, un protagonismo moi importante nos 80 anos anteriores aproximadamente correspondía aos denominados fomentadores, un lugar onde esa expresión era máis popular, máis coñecida, casi procede de aquí, e fomentadores de orixe catalana. Tanto é así que Bueu foi o caso canónico do que se derivou a idea de que foi aquel grupo social, os fomentadores cataláns, o que truxo o progreso a un mundo marítimo que existía en Galicia a finais do século XVIII, que según esta visión sería un mundo estático, atrasado, e os fomentadores cataláns viñeron a traer novas artes de pesca, viñeron a traer novas técnicas de conservación do peixe e, en definitiva, a sacarnos dunha escuridade ligada a un antigo réxime que, curiosamente, esta é unha visión que creo que non é
moi oportuna, pero sigue tendo un gran predicamento na literatura e na historiografía actual. Sostería ou afirmaría como Pereira esta visión que foron os fomentadores cataláns os que puxeron a Galicia novas artes de pesca, nos procedimentos de salga, e un novo espírito emprendedor que aquí non existía, porque aquí nos fóramos bastante apampados, ¿no? E contribuíron desta maneira decisivamente o desenvolvemento do sector marítimo. Se tedes interesa, eu teño dedicado algo, escrito algo sobre a genealoxía desta idea, ¿no? Como se foi aceptando durante o século XX, pero non quero pasar a outras cuestións. Bueno, pero en realidade hai cousas en esta visión que rensen un pouco, non? Rensen un pouco. Os cataláns terían vido a vender, a traer este progreso a través da venta da sardiña, tal. Pero en realidade, si na historiografía non só galega, sino catalana dos últimos anos, pois hai cousas que contradín un pouco esta visión, non? A primeira delas viñeron realmente os fomentadores cataláns ou os negociantes cataláns desta época a Galicia particularmente porque tiñan interese na sardiña de Galicia ou en alguna cousa polo estilo. Pois non, a realidade é que os cataláns neses anos veñen a Galicia, pero van a Huelva, van a Madrid, van a Málaga, van a Alicante. É dicir, os negociantes cataláns son o que se chama unha diáspora comercial. Que clase de diáspora? Pois unha diáspora que fai referencia ou que trata de resolver un problema existente en Cataluña. Ou máis que un problema, precisamente unha oportunidade. E é que Cataluña tiña, desde o século XVII, en realidad, desde finais do século XVII, importantes excedentes de aguardente, tamén de viño, pero sobre todo para comercializar é máis fácil facelo co aguardente, que viña colocando no norte de Europa, nos portos do norte de Europa, a cambio de lenzos pintados, de lenzos de liño pintados, de produtos de unha certa calidade. Os barcos cataláns bordeaban toda a Península Ibérica e iban pois a Ámsterdam, a Hamburgo, ás veces iban a Bergen, Noruega, e o que facían era conducir aguardente. Despois de camiño, sobre todo, traían de Hamburgo, traían de Ámsterdam, sobre todo lenzos pintados, pero tamén traían outras cousas, non? Precisamente isto foi algo fundamental para a industrialización catalana, porque sería esa progresiva sustitución deses textiles que traían de aí, entón, se a mí me interesa, podese comentar máis no coloquio, pois esa progresiva sustitución foron cubrindo as distintas fases do proceso textil en Cataluña, excluindo esas fases deste circuito e un pouco facendo eles o textil. Foi, por tanto, moi importante no longo prazo. Pero, de momento, tiñan era ese o seu negocio de exportación. E, ademais, conseguiron que foran buques cataláns con patróns cataláns os que hexemonizaran este tráfico. Cando había problemas por conxunturas críticas neses países ou de vender por aí neses portos, había que tratar de colocalos como fora nos portos españois que quedaban de camiño, o sea, bordeando o perímetro peninsular. Entón, bueno, pues como se facía? Pois empezan así, xa desde principios do XVIII, algúns negociantes cataláns a tratar de conseguir en moitas vilas o que se chamaba o asento do aguardente. A venta do aguardente, en moitos casos, era un monopolio e que se subastaba. Simplemente toda esa persona que se encargaba do suministro do aguardente en unha determinada localidade era ese asentista. E, claro, eles o que facían era ir a subasta, acudir a poxa, e colocar os aguardentes procedentes de Cataluña. Dentro desa dinámica, a mediados do século XVIII, un excelente mercado para os aguardentes cataláns é Ferrol. E Ferrol, un dos millores mercados para o aguardente catalán, porque está construíndose, e xa en realidad parte funcionando nos anos 50, o arsenal de Ferrol, ali entre as persoas que están ampliando o arsenal e as persoas que están traballando, currando en facer o arsenal, e as persoas que están empezando xa a traballar nos buques do que será un dos grandes arsenais militares da Europa da época,
en algúns momentos chega as 4.000 persoas, son 4.000 persoas concentradas ali, moitos deles traballando forzosamente, son as levas de vagos e mal entretenidos dos Borbóns, moitos son xente que está forzada e xente bastante desesperada e disposta a beber, evidentemente, para esquecer. É un gran mercado e ali se presentaron en algúns destes momentos onde flaqueaban outros mercados estes patróns cataláns vendendo aguardente. E atoparon que era un lugar magnífico. Tamén trouxeron cereais, incluso fixéronse con algunhas contratas de moenda nas proximidades dese gran mercado que era Ferrol. Só existía un problema, é dicir, se non seguían cara ao norte, tiñan que regresar a Cataluña. E se o barco viña cheo en dirección a Galicia, pero baleiro en dirección a Cataluña, isto elevaba os custos do transporte. É dicir, se non tiñan fletes de retorno, pois o transporte salía moi caro. E isto non era rentable. Había que buscar en Galicia que cousa se podía levar, que mercaduría era abundante aquí e podía levarse a Cataluña. E a sardiña foi a solución. É dicir, os cataláns veñen a vender aguardente e, de paso, non os primeiros, sino xa cando levaban un certo tempo vendendo aguardente e en outro tipo de negocios, é cando empezan a levar como flete de retorno sardiña salgada. Que en principio atopan, compran, e era unha sardiña que se conservaba, pero que tiña certos problemas de conservación, porque era que se salgaba aquí. Aquí non éramos, como se dixo posteriormente, atrasados, nin idiotas, nin cosa parecida. E había, en moitos portos, había grupos, familias de mariñeiros ou moitas veces negociantes especializados en salgar o modo galego, que era un modo que curaba menos do que o Yabatrán, pero salgábase ben e conservábase, se enviaba a Portugal, enviábase ao País Vasco, enviábase a Asturias mesmo. Entón, pois, eles, unha cousa que xa collen esa tradición, pois nós tamén vendemos desto e o levamos para Por lo tanto, deciden usar a sardiña como flete de retorno. Por lo tanto, non son os misioneiros do progreso, nin cosa parecida, a non ser que se entenda que o progreso consiste en expandir o consumo de bebidas alcohólicas. Os cataláns observan que isto funciona e progresivamente van tratando de adaptar o sistema que hai aquí a un sistema máis mediterráneo de salga, para un clima máis cálido, que se conserve máis e tal, e utilizamos un sistema como o sistema provenzal, que vamos a explicar aquí, se acabou de escaler, e mesmo empezan a colocarse nos areais de Galicia e a tratar eles de facelo, de unha maneira un pouco distinta, montando uns alpendres que son temporais, que duran o que dura a temporada da sardiña, e logo marchan e tal. Pero logo xa posteriormente, xa entrado o século XIX, estes alpendres xa deixarán de ser alpendres e pasarán a ser edificios. Atopan que aquí hai granito por todas partes, o cual é algo que sorprende moito. E, entonces, ao mesmo tempo que un grupo de vasco-franceses que outra xente tamén está transformando o sector do coiro, da fabricación do coiro, pois nunha tipoloxía arquitectónica moi semellante, establecen o que serán os almacéns de salga. Que se coñecedes como son os almacéns de salga e os almacéns, as fábricas de coiros da época, son exactamente iguales. O procedimento é o mesmo, son píos. En un caso que se mete auga con sal e despois a sardiña, e noutro caso que se mete auga con casca de carballo e despois os coiros. Pero son prácticamente intercambiables. A tipoloxía arquitectónica é a mesma. E pouco a pouco van constituindo un sector máis potente, non só ocasional, sino xa con uns edificios, chega a máis de 300 por Galicia. Pero por que se consolidan en Galicia estes negociantes cataláns, que os máis deles eran patróns de navegación? Bueno, pois porque ao final resulta que o negocio dos retornos de peixe para eles é mellor negocio que as traídas da aguardente. Entón, van aos poucos, se van establecendo nas vilas onde atopan menos resistencia, porque en algúns botannos a paus ou de formas máis violentas aínda,
Entón, nos sitios onde atopan menos resistencia ou onde poden negociar de forma máis simple que as institucións locais, cos gremios, non falo de institucións falo non só concellos, sino por exemplo, os gremios de mar e outras institucións que teñen algunhas atribucións neste mundo do mar. Pero o que decide finalmente o seu éxito é que os que salgaban aquí e enviaban a Portugal, sobre todo, vense perjudicados por unha guerra arancelaria que hai con Portugal a partir do ano 1774, si mal non recordo. E, bueno, os de aquí quedan en unha situación difícil, quedan sin mercados, mentras que precisamente os cataláns que levan esta sardiña a Cataluña teñen un mercado en expansión, porque o textil catalán está crecendo, estáse producindo precisamente unha especialización entre unhas comarcas que se dedican á viña e outras comarcas que se dedican ao textil, que intercambian os seus produtos, que nese intercambio crean capacidades comerciales e empresariales, que aprenden a contar e aplicar ese leer, contar e escribir ao mundo comercial e que por tanto, fan que o país de Cataluña vaya generando e o consumo de sardiña é un consumo fundamental para os operarios das fábricas, porque é proteína. Pues esa é un pouco a contribución que Galicia fai, porque hai dous tipos de contribución á industrialización catalana, unha suministrando proteínas para os operarios que manteña barato o custo de reproducción da forza de traballo, un segundo que será que unha parte despois destas fábricas drenarán recursos de beneficios para Cataluña a medida que moitos destes fomentadores se xubilen e regresen a Cataluña. Bueno, por eso se consolidan en Galicia. En algunhas vidas, como a Pobra do Caramiñal ou eu, terán particular índice, particular texto. En Bueu serán sobre todo xente de Blanes e de Calella, se non me equivoco, o Vixen Arturo de Findoné, os que se asenten aquí, e, bueno, van colonizar absolutamente todo o litoral. Un libro, precisamente de Arturo Cerviño e de Gunden, pois teñen identificados no século XIX 22 salgadeiras, son en Bueu, sin contar a Mourisca e algunha outra que hai por aí. A matrícula de comerciantes de 1867, que está no Rexistro Mercantil de Pontevedra, aparecen igualmente 22, e destas últimas, as que están na matrícula de comerciantes, menos unha, son todas de fomentadores cataláns. En ningún outro sitio de Galicia, ni siquiera na Pobra do Caramiñal, hai tal proporción de cataláns sobre o total das fábricas. Por eso decía que é o caso canónico, de, en realidad, ese constructo de que o mundo da conserva, o mundo da salga foi cousa dos fomentadores cataláns, un pouco subvalorando a atribución dos propios galegos, e un pouco un constructo a partir da realidade de Bueu. Somos Galú, os Domènech, os Pla, os Masón. Bueno, esta xente exportan peixes al Galo Levante, desenvolven negocios moi directos, moi variados, según os momentos, especulan con cereais cando hai anos de fame, nos anos 30, 40 exportan, son armadores de buques que levan galegos á emigración, os primeiros buques da emigración son de xente como os Tapias, que estaban aquí tamén, ou outros, os Galup tamén, e negocios como moi variados, non só se dedican non únicamente a salga de peixe. Algúns irán regresando a Cataluña a medida que se fan maiores, ou son os fillos os que regresan, e como normalmente eran compañías de 2, 3, 4 socios, pois cando un marcha, ás veces non se disolve a sociedade, e, entón, por lo tanto, unha parte dos beneficios drenanse cara a Cataluña, e algúns destes que estiveron por aquí, en concreto en Bueu, acaban sendo socios de importantes compañías textiles catalanas. Isto é así até os anos 1880, é dicir, en que xa estamos na terceira xeración, máis ou menos, dos primeiros que chegaron aquí, e empeza un pouco a romperse esta relación. E realmente os que quedan aquí, pois, ainda que siguen practicando unha certa endogamia, que agora a endogamia era total até aquel momento, pois van rompendo lazos con Cataluña e realmente é difícil xa decir que son cataláns a non ser polo apelido. Esta xente de aquí están moi ligados, e un dos trazos tamén do modelo de Bueu, o modelo da
as salgadeiras de Bueu, os salgadores de Bueu, que están moi ligados a Vigo. É dicir, moitos ou algúns deles son xente en realidad que o seu negocio central está en Vigo, ¿no? Pero teñen tamén, digamos, fábrica en Bueu, un pouco como forma de diversificar, como forma de máis, porque aquí o fornecimento de sardiña era bo, entonces era moi normal vir comprar a sardiña Bueu, entonces, pues, establecer tamén aquí unha fábrica. Importante, fito importante, nos anos 70 empezan os salgadores de Bueu a exportar a Francia e a Italia. Primeiro en pequenas cantidades, a medida dos 70 xa en cantidades que son maiores, e salgadores como os Masó, por exemplo, pues, afirman nos seus escritos que en realidad eles agora mandan a Alicante, excepto que mandan a Alicante, a Barcelona, a Tarragona, os dous grandes mercados en España da salga galega, da salga de sardiña galega, eran as zonas industriais de Cataluña e as zonas mineiras do sureste español, ¿no? As zonas do chumbo, ¿no? Son os anos que se están construindo as tuberías de gas, as tuberías de auga, nas grandes cidades europeas, en Londres e en París, son de chumbo, e ese chumbo ven de Almería, ven de Murcia, e alguna proteína potente teñen que comer tamén os mineiros, e son sardinas de Galicia. Tamén de Huelva posteriormente, desde a Cristina. Bueno, eles exportan aí, pero que en realidade só exportan aí en esa época, cando non teñen, cando flaquean eses novos mercados que están abrindo en Francia, sobre todo en Italia, pero sobre todo en Francia, e que son máis remunerativos, que pagan mellor. E van establecendo relacións con negociantes franceses. Masó, por exemplo, nos anos 70, establece con os negociantes de Bayona que afirma D'Argenton e Domingo. E isto será importante, porque aquí ven o nacemento da conserva hermética en Bueu. Aquí ven esa combinación dos dous elementos dos que falábamos ao comenzo, a tradición salgadeira e a crise industrial francesa. Dicíamos ao principio que nos anos 80 falla a sardiña nas costas bretonas, teñen mercados, tecnoloxía, pero non teñen sardiña. E os salgadores de Galicia, que tiñan relacións máis estreitas con estes negociantes franceses, xente como os Goday na illa de Arousa ou como os Masó en Bueu, hai unha famosa carta na que D'Argenton e Domingo piden, hai dúas cartas, unha aos Goday e outra de outros negociantes, e unha de D'Argenton e Domingo aos Masó, onde lles dicen, mira, que nós aquí non temos sardiña, necesitamos socios, que vos parece se facemos unha sociedade aí en Bueu, entón vos poñedes o local, poñedes a xente, poñedes as sardiñas e nos poñemos a tecnoloxía, poñemos unha parte do capital e mandamos vos os soldadores, en fin, aqueles traballos máis cualificados e vos poñede o resto. O capital, o 50%. 1882, esa carta, en 1883, é o comenzo da industria da conserva hermética na vila de Bueu. La perfección, que así se chamará a fábrica, da que son socios 50% os franceses, 50% a familia Masó. E Bueu terá, por tanto, algunhas das primeiras conserveiras de Galicia. Masó, que se consideramos as que utilizan máquina de vapor e que son xa conserveiras modernas, sería a terceira de Galicia, detrás da primeira, que sería de Goday, tamén de influencia francesa, e na illa e a de Benigno Barreras en Vigo, tamén con relacións con Francia, e a terceira sería Masó, no ano 1883. Un pouco máis tarde, viría tamén en Bueu Alonso Ferrer e compañía, que ven sendo a sexta ou a quinta, un pouco máis tarde Juan Tapias, e despois Darío Lameiro, en 1895, na Roiva. Estas outras eran aquí na Escalona. Andamos o tempo, vou pola mitade, máis ou menos, non? Teño 20 minutos, así. Bueno, quen son esta xente? Quen son, porque xa que se decía que falan un pouco dos protagonistas, quen son esta xente? Bueno, esta xente son basicamente 4 grupos, dos que en realidade permanencia no tempo, estabilidade, compromiso co lugar, serán moi poucos, é dicir, realmente
os Masó, Atilio Gallego, e a partir dos anos 20, de 1922, os Alonso, os outros van, veñen, e hai algúns, moitos de carácter local, que son conserveiros de menor importancia, pero en algúns casos éramos propietarios das fábricas, en outros casos simplemente arrendatarios, en outros arrendadores, pero os tres primeiros importantes, e debemos falar brevemente, pues serían, sin dúbida, por orden de intervención, seríamos Masó, evidentemente. Claro, y falar dos Masó en Bueu é absolutamente ocioso, ¿no? Únicamente, por si acaso, hay alguien que esté pasando el verano aquí. Los Masó son una familia chegada de Blanes, que se establecen en Bueu contra 1816, ainda que Salvador Masó, que era o que se establece aquí, que era patrón tamén de navegación e tamén fillo de patrón de Blanes, non era o primeiro, non era esta primeira estancia ou primeira vez que tocaba en Galicia. Se estivera antes en outros portos e que estivera a facer o que tocaba, o que cumpría, vender ao Gardente. Era unha familia de Blanes con recursos económicos, non era xente humilde, e con membros da familia situados en Cuba e que tamén se dedicaban a vender ao Gardente. É dicir, o Augardente o nexo que une unhas cousas con outras. No 1816 establece a primeira compañía de Salga e a partir de aí vai se dedicar tamén a moitas cousas. Comecemos a negociar con fariñas, a negociar con graus, os anos terfames en ciclos diversos, e así manterá ele os fillos durante os anos que van de 1816 a 1880, sendo un dos salvadores importantes da área de Bueu, non dos máis importantes, en todo caso, durante estes anos. O punto de inflexión en 1880, cando se constituye a Sociedade Salvador Masó e Hijos, pai morre no ano 86, e os fillos Gaspar e Salvador Masó Ferrer serán os que establezan e potencien a fábrica de conservas. La perfección, a partir de 1883. Técnicos franceses, marca francesa, mercados franceses, traballo de pesca en Bueu. A sociedade durará 11 anos e a partir de aí, en algo que é moi común tamén nas outras conserveiras galegas de influencia francesa, a xente de aquí rompe, disolve as sociedades que tiña as sociedades francesas e lánzanse mantendo a marca francesa, ás veces pense forzados a cambiala, pero bueno, manteñen marcas francesas e tratan de vender no mercado internacional como vendían antes. Venden en Latinoamérica, venden en Alemania, venden mesmo en Francia e para eso necesitan esas marcas prestixiadas que eran as marcas francesas, como era, por exemplo, no caso de Masó, Louis Vuitton. A partir de aí, a carreira da familia Masó é unha carreira meteórica até chegar a convertirse despois da fábrica, unha segunda fábrica en Bueu, justo despois da guerra, fábrica en Cangas, posteriormente fábrica en Avilés, fábrica en Andalucía. Chegan a ser, xa a partir dos anos 50, anos 40, finais dos 40, son a maior conserveira, a maior empresa conserveira española, con bastante distancia das demais. É unha empresa que se caracteriza por un interés forte pola integración vertical, é dicir, por non só ser transformadores, sino tamén ter barcos de pesca, eran barcos de pesca, unha flota moi importante que nunha época xestionarán eles, en outra época cederán a súa xestión a motopesqueros de altura reunidos de Vigo, unha empresa mar, pero en todo caso van manter unha integración vertical moi forte, sobre todo por unha parte dedicada á pesca da sardina, pero por outra tamén dedicada a un tipo de pesca parellas, vacas, en fin, un tipo de pesca que xa non é para enlatar, é un produto que non é para enlatar, e na que terán un forte
capital afundido nela. Van incluso a diversificarán pois, a caza da balea e a outras moitas cousas. Non? Estarán en negocios, pois, en sociedades pois, desde fábricas de fariñas moi diversas até fabricantes de litografía e de latas para as conservas, moi diversificado, unha empresa moi diversificada. O trazo principal de Masó, desde o punto de vista de Bueu, é esa gran estabilidade, permanencia e compromiso con Bueu, ainda que tivera fábricas en outros sitios, pero sempre a central do negocio pois estaba. Retomaremos Masó o final, xusto para falar do final de Masó. A segunda das fábricas, 4 anos máis tarde, en 1887, foi, decir que a fábrica pois, estaba aquí, non? Donde está actualmente o museo e o edificio do lado, e máis en outro, un pouco máis en dirección a Banda do Río. Tamén Masó chegou a ter en unha época, se dixen antes, como se chama esta? A Mourisca, a Mourisca é a fábrica de Salazón, de conserva. Salvo un breve momento, que o cabo fixero. Bueno, a outra que Alonso Ferrer e compañía establecese no ano 1887, por lo tanto, tamén das primeiras conserveiras galegas, era a figura central aí era Rodolfo Santo Domingo, que este non tiña nada que ver cos cataláns. Este era unha familia de Bayona, que éramos Alonso Castro, María Alonso Castro, os fillos serían Alonso Santo Domingo e os primos tamén, as veces leva lugar a moita confusión, e que estableceran tamén no 83, o mesmo ano que Masó, unha fábrica de conservas en Vigo, no Areal. Este fillo de Manuel María Alonso, Adolfo Alonso Santo Domingo, forma sociedade con unha familia que tiña no Porto do Son, tiña xa unha fábrica de conservas, que son os Ferrer Romaní, para explotar unha fábrica en Guixar, que xa tiñan, e para poñer unha nova en Bueu, no ano 1887, nun edificio que fora duns dos salgadores tradicionais de Bueu, Narciso Galuc. Esta fábrica durará, en realidade, pouco, porque morre Rodolfo Alonso Santo Domingo, quedan os Ferrer ca fábrica, logo, máis adiante, volverá outra vez a primeira destas familias. En 1902, esta fábrica é arrendada a José Ramón Curbera, un dos máis importantes conserveiros do momento, en aquel momento bastante máis importante que Masó, que xa traballara nunha fábrica en Guixar co seu pai, e que pasa a dirixir a fábrica de Bueu desde Vigo, por medio de factores. O que pasa é que a fábrica de Bueu para os Curbera é unha cousa ocasional, mentras non construen unha fábrica máis importante desde o seu punto de vista no Areal de Vigo. Cando en 1906 abren a fábrica do Areal, no edificio que despois estaría moitos anos a Unión de Fabricantes de Conservas, que actualmente é un garaxe, un edificio grandísimo. Cando abre a fábrica en 1906 no Areal, abandonan a de Bueu. Logo estaría Eduardo Martínez, que era un socio do que era presidente da Unión de Fabricantes de Conservas, Manuel Pita, de la Pita que estaba detrás desto, e despois, finalmente, estaría tamén Atilio Gallero e estarían outras persoas. A terceira sería a da familia Tapias, que xa viña estando en Bueu en moitos negocios, entre outros a Salga, desde cando menos a década de 1840, en unha fábrica tamén aquí, tamén na Ribeira, que fora da familia Domènech, e a verdade que non sei moi ben cando empeza esta fábrica, porque esta fábrica xa existe, parece que existe cando morre Tapias Ferrer, Juan Tapias Ferrer, que en 1889. Sin embargo, as noticias na contribución industrial e en outros lugares desta fábrica non aparecen até 1895. En realidade, de supoñer que a propensión marxinal a pagar impostos é homogénea e entón a xente tende a primeiro
traballar e despois apuntarse a pagar. Por lo tanto, eu tendería a pensar que a data da súa instalación debe ser en torno a 1890, pero non podo decir con seguridade. Esta é unha fábrica que vai pasando... Despois, esta é outra familia vinda de Blanes tamén, os Tapias. Outro patrón de navegación, Francisco Tapias Portals, que foi o primeiro, que se instala en Vigo, ao mesmo tempo que Masó en Bueu. En algúns momentos tiveron negocios comunes, el tiña salgadeira en Aldán, naquel momento. Despois os fillos continuarán en Bueu, e un neto do inicial, que será Juan Tapias Puig, establecerá, quedará ca fábrica de Bueu, que en realidad, por lo menos o proxecto, era do pai. Esta será unha fábrica na que estarán a familia Tapias, até que en 1921 morre Juan Tapias Puig e a familia vende, bueno, hai un breve lapso no que está Juan Tapias Rodríguez, que é un fillo e tal, pero en 1922 venden a familia Alonso Santo Domingo, Palacio de Oriente, para entendernos, na época en que Mauro Alonso, dos grandes empresarios do Vigo do século XX, está ao frente da compañía e establecen unha das súas fábricas en Bueu, teñen xa unha en Vigo e terán pouco máis adiante, nesa mesma década, tamén da man de Mauro Alonso, outra en Celeiro, e empezan a fabricar nesa fábrica que hoxe, pois, o que queda, non, realmente da industria conserveira en Bueu. A cuarta, máis ou menos coetánea da dos Tapias, foi a de Darío Lameiro, na Roiba, no final de Veluso. Esta fábrica é máis ou menos tamén do ano 89 ou 90, vai durar pouco tempo. Lameiro era un... Lameiro con ese nome, desde logo, non era catalán tampouco, o sea que as 4 primeiras, hai 2 que son catalanas, polo tanto, ese predominio catalán non é tan absoluto xa na conserva como era na Salga anteriormente indicada, e en ese sentido Bueu aproxímase máis na conserva que na Salga ao modelo galego en xeral. Modelo onde moitos dos conserveiros non teñen nada que ver cos cataláns. O sea, ese é un pouco un tópico de que a conserva foron os cataláns e os cataláns e os cataláns. É certo que moitos dos herdeiros dos salvadores cataláns fanse conserveiros, e entón hai moitos conserveiros de apelido catalán, ainda que xa sexan de terceira xeración ou cuarta xeración incluso. Pero tamén houve outros moitos que eran xente que eran galegos que procedían de Bayona, como os Alonso que citamos antes, ou de Dapón, por exemplo, como os López Valeiras, por exemplo, ou de Sarria, como os López Valcárcel, e moitos conserveiros que eran xente que procedían de localidades de Galicia con experiencia e práctica centenaria como mínimo en negocios de productos alimenticios, de comestibles, de xamón, por exemplo, todos os que eran da zona de Dapón, ou de Sarria relacionados co tráfico de gando, que tamén do xamón, ou de viños, como por exemplo xente da zona próxima ao Ribeiro, xente que se instala nos distintos portos de Galicia e tamén entra neles no negocio da conserva. Bueno, a de Darío Lameiro sería posteriormente, pois, Clemente Lago, Elicio Prieto, bueno, unha serie de industriais, que en realidad son industriais, moitos deles da área de Bueu, o Lago deles procedía de lavadores, pero despois os fillos xa quedan aquí, e tamén aquí hai, por tanto, unha serie de pequenas iniciativas que moitas veces duran pouco, outras duran máis, pero como por exemplo os Zabadás na Roiba, pero, é dicir, ao lado dos que son de orixe catalana ou dos que veñen de Vigo, pois tamén hai unha serie de pequenas iniciativas que representan globalmente bastante, que tamén son importantes e que son de xente da zona ou de xente de Marín ou tal. En términos xerais, a esta industria, que estes citos son os primeiros, os 4 primeiros, as 4 primeiras conserveiras, en términos xerais, decía que as estables foron estas que citaba antes, Masó, Alonso, Santo Domingo e Gallero,
O resto apareceron e desapareceron, moitas veces en función do precio da sardiña ou da conxuntura máis ou menos expansiva. Vou terminando. En términos xerais, o sector sigue as pautas de comportamento que sigue o sector en Galicia. Durante a Guerra Mundial, a primeira hai unha expansión moi forte, hai problemas durante a Gran Depresión de 1929, o sector expándese durante a Guerra Civil, todo aquel que ten un galpón e unha máquina, isto é dedicado a Iria, é unha máquina de segunda man, monta unha fábrica, porque vender en tempos de guerra, hai autores franceses que teñen falado da industria conserveira como da industria siniestra, porque os tempos de guerra son tempos magníficos, sobre todo se hai neutralidade, pero mesmo durante a Guerra Civil, a conserva galega fornece o exército de Franco e constituye unha gran ventaxa competitiva para o exército de Franco na guerra, lamentablemente, diría eu. De feito, hai arqueólogos que recentemente están facendo arqueoloxía da Guerra Civil e están excavando en Teruel, están excavando na Ciudad Universitaria de Madrid, onde foron batallas que foron largas e que duraron moito, e o que atopan son poucas cousas de armas e de cosas así, pero iso sí, atopan latas de conservas por todas partes. O Museo Aranzaco, que está en Vigo, un destes arqueólogos fixo unha cesión, unha donación de unha moi interesante colección de latas de conservas atopadas nas trincheiras do frente de Madrid. O problema é que durante a Guerra Civil hai unha gran expansión, despois, durante a autarquía, hai un sistema de cotas que fai que haxa que repartir a folla de lata escasa, o aceite escaso, e como ter fábrica durante a guerra é unha garantía de ter esas cotas, eso vai en persuizo precisamente dos fabricantes máis asentados e máis competitivos. Masó, por exemplo, unha das víctimas desta cuestión, a pesar de que consigue máis cota do que lle tocaba. Bueno, a partir dos anos 60, é dicir, o final da autarquía, con un número de empresas enorme, con unhas materias primas escasas, e despois dunha época onde compensaba máis dedicarse ao extraperlo que a fabricación, a situación é de siniestro total. A situación é de siniestro total e entonces vai empezar un proceso en toda Galicia de lenta desaparición das empresas. Un proceso constante, pero sobre todo que se agudiza nos anos en que se producen xocks externos, como nos anos 60, por exemplo, o problema do metílico, nos anos 80 a colza, as mareas vermellas, as zonas económicas exclusivas. Hai toda unha serie de elementos que desatan cascadas de desaparicións de empresas. De forma que se en 1960 había alrededor de 300 empresas, nos anos 90 xa quedan aproximadamente 60, 70 e actualmente quedan 40 e tantas. Iso non quere dicir que o sector fora menos, o sector foi a máis, o que pasa é que foi concentrándose e moitas delas desapareceron. Dentro desa lenta desaparición de empresas asociadas aos externos, en Bueu, o único superviviente foi precisamente o Palacio de Oriente, a familia Alonso Santo Domingo. Non sei se esquezo alguna, pero creo que non, que é unha pequena. Xa non na fábrica de antes, no polígono industrial, pero... E que nos anos 80, xa dando por suposto que desapareceron as menos competitivas, entre os 60 e 80, nos anos 80 en Galicia, para o sector conserveiro, cabían dúas opcións. As cousas no mundo cambiaran. Logo, isto, se queredes, non podo falar máis de 5 minutos, pero, se interesa, despois, algo, podemos comentar posteriormente. É dicir, cabían dúas opcións para o sector conserveiro galega. O sector conserveiro estivo aillado durante moitos anos, sin exportar, dedicado ao mercado nacional. No mundo a conserva cambiara moito e nos anos 80 cabían só dúas opcións. Desplazamento cara ao atún, que era a opción de posicionarse en prezo, que era o que estaba pasando en todo o mundo. O atún era máis abundante e máis barato e, ademais, había posibilidades de garantizar un suministro estable que justificase investimentos en activos fixos e, por tanto, cambiar, deixar de ser unha industria estacional, unha industria con pouca maquinaria e para ser unha industria de traballo continuo e xa con máis activos fixos. Para iso había que desplazarse o atún, posicionándose en prezo. E outra opción era dedicarse a series menores, produción máis variada e posicionamento en diferenciación. Que
Que pasa? Que esta segunda opción valía para as empresas pequenas, pero non para as empresas grandes. Empresas que tiñan 600, 800, 1.400 traballadores en conxunto, como era Amazon, non podían dedicarse a isto último. Só podían optar polo posicionamento no atún. Podían manter, efectivamente, unha parte tamén en diferenciación, en marca, pero tiñan, polo menos, unha parte importante, tiñan que ir a primeira das opcións. Estas empresas non podían ir a series limitadas, que tiñan moitos custos de saída do sector. Pero para poder irse a este posicionamento necesitaban moitos recursos, porque non podían partir de cero. Para unha Gealsa ou para unha Calvo, que partían, ou para Escudís, por exemplo, que partían de máis abaixo, podían ir pouco a pouco subindo. Pero para unha empresa que estaba moi arriba, que tiña uns custos fixos moi importantes, que estaba moi integrada verticalmente e que tiña moitos traballadores nunhas determinadas condicións relativamente favorables, esta opción non era posible. Necesitaba, para irse a esta opción, necesitaba facer un investimento grandísimo, un investimento enorme. E precisamente a situación da empresa, que sabedes de cal estou falando, non era precisamente a mellor. Problemas que existían en aquel momento coa factoría baleeira, a colza no 1981, as mareas roxas no 82-83, a que me refería antes, os impagos de Libia e de outros países africanos que son grandes clientes, Nigeria, por exemplo, durante os anos 70, da conserva galega e tamén da de Bueu, descapitalizan, provocan a descapitalización da empresa. E nun contexto de tipos de interés, de tipos de xuro moi elevados, agora estamos afeitos a 1, 2, 3%, pero que en aquela época un 15% era un tipo normal, era un tipo de interés normal. Estamos antes da entrada da Unión Europea, que foi o que deu un carpetazo absoluto a cuestión dos tipos de interés. Nese contexto, e ademais en un contexto de forte conflictividade laboral, había que facer realmente encaixe de bolillos para sacar unha empresa grande adiante. Con que novas empresas líderes se reconfigurou o sector a partir dos anos 80? Con empresas que ao principio non eran moi grandes, que estaban en zonas pouco sindicalizadas, notes esta cuestión, que puderon optar polo atún corporativamente sin ter que renunciar a outras especialidades, que puderon optar ou ben cooperativamente a través da constitución de frigoríficos cooperativos ou que puderon integrarse verticalmente con recursos procedentes, diríamos, de recursos extraordinarios. Por exemplo, no caso de Calvo, é coñecido e aparece, por exemplo, nese libro que se chama Las familias de la conserva, aparece como consigue, de acordo con un taller mecánico de Carballo, consiguen fabricar unha máquina que ten moita salida nas fábricas de conserva italianas e francesas, que permite facer espionaxe industrial e ao mesmo tempo obter uns beneficios moi sustanciosos comercializando estas máquinas, entre outras cousas. Estas eran empresas básicamente novas. Ou algunhas empresas tradicionais que optan pola vía do medio e poden facelo porque non tiñan barcos, tiñan unha larga tradición, especialmente en túnidos, e van poder trampear comprando no mercado e que teñen moi poucos costos afundidos porque non teñen flota, como é o caso, precisamente, da que sí subsistiu. Temos en Bueu, precisamente, os dous casos. O que desaparece a principios dos anos 90, consecuencia desa dificultade tamén canónica que sufreu o sector nos 80, e a outra a que sobrevive casi como excepción tamén durante os anos 80 e consigue sobrevivir na actualidade. Mas foi un pouco casi o peche dunha gran historia industrial en unha localidade como Bueu, unha historia industrial superior á media das vilas mariñeiras de Galicia, e que deixa un pouco como único exemplo desa historia, unha empresa que empezou nos anos 1922 en Bueu, que continúa de momento e esperemos que sigan continuando. Bueno, pues nada, en fin, moitas gracias.
Podes facer alguma pregunta, Xavier? Sí, claro. Sí, Aproveito que... sí, pero que me axuden tamén do público, os que saben No, desto. este é un tema interesante. Vendo... Bueno, eu son concelleiro aquí, estamos varios membros do goberno, e sí que ves unha diferencia a respecto da sociedade civil, digamos, despois cando se organizan actos aquí con respecto ao tema da conserva, sempre temos presente, digamos, esa perspectiva de clase, pois, co tema das traballadoras de Masó. Ti crees que no tema da historiografía, incluso da museoloxía, como no caso do Museo Masó, realmente se dá importancia de vida ao primordial que tiña, porque Masó parece que lle damos importancia ao industrial, cando realmente o músculo de Masó eran esas traballadoras incansables que as chamaban a calquer hora, que sonaban unha serea e baixaban correndo. Ti crees que realmente se lle dá ese valor a parte proletaria e con respecto á parte industrial? Non crees que está un pouco... No, bueno, quizás a veces sí se esquece, pero no caso en concreto de Bueu, creo que non está esquecida, porque precisamente é o único caso de España, Bueu, creo, onde hai un libro, ¿no? Dedicado a eso, 6 ou 7 artículos, ademais en revistas internacionais, unha delas en Feminist Economics, sobre o tema. O sea que quizás ocurre unha cousa que estas publicacións son menos coñecidas aquí que fora. Pero, bueno, por exemplo, toda a investigación que fixo Luisa Muñoz Abeledo, que creo que quizás a coñecedes moitos de aquí, pois sobre os mercados duales de traballo, sobre como factor de éxito precisamente da industria conserveira en Galicia, o exemplo que toma, porque onde hai datos gracias á existencia precisamente do Museo Bueu, do Museo Masó en Bueu, e a existencia e a colaboración tamén de moitas persoas, de moitas traballadoras da conserva de Bueu, foi aquí onde se pudo facer, e eu creo que está bastante, desde logo, se vemos as cosas que están escritas sobre a conserva en Bueu desde o punto de vista empresarial e sobre o punto de vista da importancia das operarias, pois eu diría que Bueu o caso, non sei se equilibrado, pero onde está menos desequilibrado non só de Galicia, sino que de Europa. E, evidentemente, eso, desde o meu punto de vista, foi un dos factores fundamentais dispoñer desa man de obra, dese mercado dual de traballo, onde hai unha completa flexibilidade, onde hai uns salarios baixos e que, ademais, non medran significativamente ao largo do ciclo de vida laboral das traballadoras. Son factores que, en algúns momentos, foron sempre elementos de competitividade para o sector, poden interpretarse como elementos de competitividade ou como outra cousa distinta. A gusto do consumidor, en todo caso, as dúas son certas, pero en algúns momentos, foron a clave precisamente do desenvolvemento do sector. Por exemplo, cando nos anos 1905-6, aquí están estas fábricas das que falábamos antes, pero recupera a industria francesa. E a industria francesa, en realidad, é a que ten as marcas, a que ten todo eso. Entón, a xente de aquí intenta quedarse con esas marcas, intenta quedarse con eses mercados. E por que o consigue? Pois porque compite no mercado internacional en prezo. O sea, e finalmente expulsa a industria francesa do mercado internacional. O sea, curiosamente, a industria expulsa a industria francesa, pero en gran parte gracias a que os custos salariais aquí son máis reducidos. O sea, que efectivamente o éxito que tivo este sector en gran parte basculou sobre o lombo das traballadoras. Porque en eses mercados duais existía ese segmento, digamos, secundario, así como se chama na literatura, un pouco, en fin, debía tamén facerse un pouco máis perspectiva de género nesto, pero outro sector, os soldadores, era un sector moi ben pagado e que tiña salarios semellantes aos que existían en Francia. Unha pregunta, serían dúas preguntas da conserva hermética, e a aparición destas grandes factorías con muitísima man de obra local, traballando neste sector,
supongo que poderíamos denominar unha revolución industrial, no que é o litoral galego. No caso de Bueu, clarísimamente que pasaría a ser unha sociedade prácticamente pertenecente ao antigo régimen, casi con condutas feudais a cara a unha modernidade que se implantou debido á aparición destas factorías e todo o que conleva pois unha relación de dependencia dunha clase obreira en base ao traballo nunha factoría. Iso por unha banda, se pensas que esa asimilación podría ser así, si é certa, que, bueno, debido pois a posiblemente a guerra civil, bueno, pois que se coutasen unha serie de iniciativas políticas que iban a derivar da aparición desta clase obreira incipiente no litoral galego e que, de alguma maneira, iría a cambiar a relación de forzas políticas nesta zona, nesta franxa costeira galega. Por outro lado, outra pregunta sería si consideras que a desaparición da conserva galega ou da importancia que tiña como factorías, como sistema productivo, na época, a partir dos anos 80, tamén tería que ver coa falta de poder político, digamos, de Galicia como comunidade, e tamén destas clases empresariais, unha visión política do seu propio mundo. Non sei se me explico ou se queda clara a cuestión. Penso que no País Vasco todo o sistema productivo ou en Cataluña tiña representantes políticos que defendían os seus intereses, mentras que estes sectores empresariais galegos non se preocuparan de preparar unhas élites, unhas castas políticas con representación política forte que pulase porque eses sistemas productivos non desaparecesen. Se iso tamén consideras que foi así, é que, en calquera caso, tamén o feito de que Galicia non tuvese unha representación política propia no Parlamento Español, e incluso que tuvésemos unha autonomía de segundo, terceiro nivel, trouxo consigo que sectores tan importantes como era este, nunha zona periférica do Estado, estuvesen máis condenados á desaparición que se estuvesen noutros lugares. Bueno, empezo polo final, porque senón non vou acordar de nada. Máis vale pasarlo en man. Bueno, desto último, eu creo que isto que indicas que é certo para outros sectores, que pode ser certo para outros sectores, que a falta de, digamos, de representación, dunha representación política propia, poidera influir en resultados negativos para certos sectores industriais, e, desde logo, para os traballadores deses sectores. Creo que para algúns outros sectores pode ser certo, e estou seguro de que estou certo de que foi certo en algúns deles, pero non en este en concreto, non na conserva. Porque eu creo que os cambios, e aquí igual discrepo además con algúns dos presentes, digamos, a evolución da conserva en Galicia como tal, conjuntamente, nos últimos 50 anos, non se pode decir que sexa negativa en absoluto. En absoluto. Ao contrario, foi un gran éxito. O sea, foi, como tal sector, para Galicia no seu conxunto. Outra cousa é que houbera moitos mortos polo camiño, e máis que houbera moitos máis mortos que vivos. O sea, os vivos foron poucos e os mortos moitos. Pero, en conxunto, a produción conserveira galega creceu moito, as exportacións creceron moitísimo, e estableceronse, digamos, dous segmentos dentro do sector, que foron empresas moi fortes, se concentrouse e tal, 4 empresas moi fortes e logo algunhas máis pequenas, que van sobrevivindo dentro como unha estrategia de diferenciación. Algunas intermedias que tenden aí para un lado para outro. Pero desde o punto de vista internacional, por exemplo, pois pasamos a ser, en 1960 ou 70, os sextos, os séptimos, os octavos productores do mundo, a ser os segundos, e a ser líderes da Unión Europea e líderes no mercado, na exportación dentro da Unión Europea de maneira arrasatoria, o sea, arrasando. E, por lo tanto, o resultado final
dentro do que cabe, o sea, porque tampouco, claro, non podíamos pretender seguir con moitas pequenas empresas, eso era simplemente inviable. Entón, ese proceso de concentración, bueno, foi quen de manter unha parte importante do emprego, non todo, evidentemente, e de manter un sector moi potente, e que, ademais, foi nestes anos tamén pues, tirando de outros sectores e permitindo que outros sectores tamén aguantaran. No que penso que igual non estamos de acordo con algúns, é que creo que o ingreso de España na Unión Europea foi un elemento favorablemente decisivo en este sentido, que se abre do que comentamos, as opinións que pode haber diversas. En outros sectores digo que sí, que isto foi así, esa falta de representación, pero aquí non houve un problema de representación política. Aquí, máis ou menos, o que sí que houve foi un lobby que foi quen de actuar en Europa de unha maneira moi potente e moi hábil. E entre eso e que a tradición existente no sector, é dicir, as capacidades que existían no sector funcionaron moi ben e que existían tamén unhas ventaxas, digamos, precisamente o que falábamos antes, do factor traballo con uns custos moi reducidos en términos europeos, pois todo iso axudou. Foi importante tamén poder contar con un suministro de atún tropical de forma continua, cosa que non conseguiron outros, por exemplo, Italia, que afundiron, que non se afundiu o seu sector, ou en menor medida Francia, e onde, bueno, é certo que os barcos son basicamente vascos, pero tamén é certo que unha parte desas empresas vascas os accionistas son de aquí. Bueno, unha cosa bastante habilitada. Pero, bueno, creo que, por lo tanto, aí o sector foi bastante independente da capacidade ou das posibilidades de representación política. Distinto sería un sector extractivo, pero no sector transformador, na conserva, eu creo que non, eso non tivo maior importancia, e además o sector, a pesar de que pasou por veras grandes, históricas, o sector desapareceron, Alfageme, o sector como tal non se pode decir que se derrumbara, o sector mantense. Ben é certo que tamén nos últimos tempos, con unha especie de venganza en plan justicia poética, que a conserva galega se cargou a conserva italiana, e resulta que ao final veñen financeiras italianas comprando as empresas de aquí. Isto pasou nos últimos anos. Pero, bueno, a ver que pasa. Pero, en todo caso, no que decías ti, aí non se manifestou un problema, creo, de representación política. Indo ao principio, a primeira que decías, se non foi isto unha revolución industrial, un paso dunha sociedade agraria, unha sociedade industrial, obviamente, a industrialización que en Cataluña chega nos anos 1840, que no País Vasco chega un pouco máis tarde, a industria moderna chega a Galicia da manga das conservas. O sea, antes de 1880, en Galicia hai unha fábrica textil en un sitio, outra de papel en outro sitio, pero un sector como tal, con ringleiras de persoas esperando para entrar na fábrica, con chimeneas que contaminen, ben contaminado, en fin, ese tipo de cousas antes non as había. Isto ven da banda conserva, cando se montan as tres primeiras fábricas de conservas no barrio de Guisar, en Vigo, a cuarta que se monta ao seu lado, unha fábrica de xabón que aproveita os refugallos de aceite das tres primeiras, e a quinta fábrica que se monta, o que se dedica a litografiar as latas para as tres primeiras, e a sexta é un gran aserradeiro mecánico que fabrica tablilla e puntas para poder empacar as latas de conservas. E así sucede. A continuación hai máis demanda de sardiña e é preciso pescar máis. Entón, os propios armadores se ocupan de financiar aos mariñeiros para que pesquen máis, para que introduzan as traíñas e pesquen máis sardiña. Entón, a influencia, até que chega a Citroën, a industria galega depende directa ou indirectamente do mar, efectivamente, e en voo, pois moito máis. A terceira e última cuestión é isto da guerra civil. Se a guerra civil non significa bloquear, cortar un proceso en curso, non entendí exactamente o que querías decir. Se era un proceso puramente industrial, o se te referías a un grupo social, que tiña un certo inzo no país e que estaba desenvolvéndose e que foi cortado por a guerra civil. Non sei se vai por aí. Sospeito que sí. Bueno, entón, efectivamente, tamén aquí acertas, creo, non?
non podemos saber o que teria pasado en outras circunstancias, por eso sería facer historia ficción, pero o que sí é certo é que nos anos vamos a ver, o que sí é certo que nos anos que van desde principios do século XX até os anos especialmente até 1925, pero tamén poderíamos decir que case até a Guerra Civil, non se pode predicar en Galicia, eu creo que é iso que moitas veces predicamos, que no País Vasco e en Cataluña existía unha burguesía que tiñan aficións catalanistas ou basquistas, non sei se é o caso, pero que aquí nunca tivemos eso, porque aquí nunca, e non sei que, tal cual. Eu creo que eso, que si calga, se pode predicar despois, só si calga. En esa época eu creo que é difícil de predicar, porque, sobre todo tendo en conta que os industriais son basicamente industriais, e os empresarios son basicamente empresarios. E que bueno, que súmanse a unha corriente política ou a outra, pois en función de onde pensan que lles vai mellor. E que nos anos isto sería un pouco moi largo de explicar, pero que nos anos de principios de século, os grupos burgueses, os grupos empresariais en Galicia, teñen unha certa identificación co país, unha certa, mesmo sendo algúns de orixe catalana. Non digo que non sería capaz de afirmar que tanto como Cataluña, como tal, pero que sí hai uns certos intereses que se vehiculizan a través de cousas como o interese en que a folla de lata sexa barata, que, por lo tanto, os intereses de aquí son distintos dos vascos, porque os vascos queren aranceles altos para a folla de lata, porque eles queren tamén producir folla de lata, pero aquí eso non nos interesa, entón, en Industria Conservera temos intereses diferenciados, propios, en eso, non? Ou, por exemplo, os que teñen aserradoiros, pois tamén non queren que se importe madeira con baixos aranceis e queren facilidades para exportar para as minas inglesas, por exemplo, ou queren que non entre de fora a tablilla para poder manter o monopolio dos envíos de naranxas de Valencia ou da uva pasa de Almería en tablilla, en caixas de Galicia, por exemplo. E, en realidade, os máis os industriais coquetean descaradamente con todo o mundo. O sea, nas vísperas da guerra, por exemplo, pois ainda hai... Bueno, esta burguesía, ademais, ten incluso arquitectónicamente unha expresión, non? Tratan de facer que as súas casas teñan un certo toque que, en conxunción con algúns arquitectos da época, teñen un toque incluso regionalista, algunas das fábricas, precisamente salen todas, os sellontes salen toda a prensa Alfageme, prensa Alfageme que quizás non é a máis regionalista de todas, pero por lo menos ten un estilo propio, nas súas casas tamén. Hai unha certa diferenciación. E nos anos previos á guerra, os fabricantes de conservas se anuncian na nosa terra con total normalidade. Pois, quen lle fai que eran os membros da Cova Céltica na Coruña, por poñer un exemplo, para quen traballaban? Para Barrié todos, eran todos empregados de Barrié. Quen lle fai a primeira homenaxe a Barrié que se lle fai cando xa regresa de Alemania, en fin, un tipo importante, pois fai ensada un gran homenaxe cando chega o tranvía, cando a compañía de tranvía, e na homenaxe está o que falan, o que bota o discurso, e Lois Peñanovo, e en primeira fila está Carré, está, por exemplo, Carré, ou está, por exemplo, bueno, outro que non me acordo, están prácticamente todos os das Irmandades da Fala, tan felices por ali. As festas que organizaba Laureano Salgado en Caldas asistían en Amor y Compañía Alfonso Rodríguez Castelao e Wenceslao González Garra. Non sei se sabedes quen é Wenceslao, quen foi Wenceslao González Garra. Un dos personaxes máis descoñecidos da historia contemporánea de Galicia, e xo sabes, non? Dos máis influentes e dos máis perniciosos.
Es decir, una persona que coquetea en esos años incluso con el galeguismo, pero que posteriormente será una persona la que contaré una anécdota, simplemente, para que veáis quién era. Uy, pues es que nos estamos alargando mucho, ¿no? Contaré una anécdota. Contaré simplemente una anécdota. En 1936, no mes de xullo, bueno, había... no, voy a empezar de otra manera. Nos años posteriores á guerra, entre 1939 e o 41, hai unha fortísima represión, evidentemente, sobre todo aquel que tivera calquera veleidade progresista nos anos anteriores ou que na guerra tomara determinadas posicións, pero o régimen de Franco tamén quere ter controlados os empresarios. E no ano 1941 establece unha enquisa, un inquérito, que deben contestar todos os membros dos consellos de administración das sociedades anónimas existentes en España. O sea, faz un listado de todas as sociedades anónimas, dos consellos de administración de todas as sociedades anónimas e pásaselles un cuestionario. Unha das preguntas era ¿qué facía usted en los primeros días de julio, en los 15 primeros días de julio de 1936? ¿Dónde estaba? ¿Qué hizo? Estaba en castellano, evidentemente. ¿Qué hizo el 17 y el 18 de julio? Y finalmente, ¿quién puede dar fe de que eso que usted afirma es correcto? A inmensa maior parte dos empresarios, dos membros dos consellos de administración, contestaron vaguedades. Pues yo estaba en mi oficina allí al frente de la fábrica o estaba en no sé dónde y tal, y yo nunca he sido ni comunista, ni masón, ni cosa parecida y tal, y puede dar testimonio de enseguida empecé a mandar pues, conservas o lo que sea al ejército de Franco. ¿Y quién puede dar testimonio? Pues muchas veces el gobernador civil o jefe provincial del movimiento o alcalde de mi pueblo, de mi ciudad. Só hubo un que se atreveu, os de Galicia, só hubo un que se atreveu a decir outra cosa, e foi Wenceslao González Garra, que era un empresario de Vilagarcía, con negocios navieros e con negocios muy diversos, eléctricos, con negocios muy diversos. A súa contestación era a seguinte: yo estaba en Santander con el general Mola preparando los aspectos económicos del alzamiento nacional. Los aspectos económicos y el transporte de las tropas de África. ¿Quién puede dar fe de que eso que afirma usted es cierto? El general Franco. Falta cierta cosa para decir eso, ¿no? Y estar seguro y ser cierto. Bueno, pues este hombre conserva una rúa en Vilagarcía. Siempre lo digo últimamente. Bueno, quiero decir que este González Garra pasa de ser un tipo que era un poco de todo, que se llevaba bien con los galeguistas, con Castelao, en torno ao ano 15, 14 e tal, a despois ser un tipo con unha participación na guerra civil terrible, na sublevación militar, cosa que, por exemplo, non fixo Barrié. Creo que Barrié estáse metendo ás veces en cosas que non fixo. Pero bueno, é outro tema distinto. Bueno, quero decir, en todo caso, que sí existe, que non sabemos o que podería pasar, pero que en todo caso a guerra corta sobre todo pola exemplaridade da represión. É dicir, fai que moitos, o sea, hai unha represión moi forte e moi salvaxe sobre aqueles empresarios que se atreven a non declararse entusiásticamente adictos ao régimen desde o primeiro día, e entón eso ten un efecto exemplarizante sobre outros empresarios, que hai María Purísima, fanse todos amigos de Franco, de Falange e de Falda, porque os máis deles tanto lles ten unha cousa como outra, e pensan que aí tamén lles vai ben, non? Logo, efectivamente, a moitos vai ben a vida, non? Pero creo que sí que hai un corte que antes, aí mesmo, entre os empresarios dos anos 20 hai de todo. Hai xente que é galeguista, hai xente que digamos, progresista, demócrata progresista, hai xente que da pandilla de Calvo Sotelo, hai xente que da pandilla de Víctor Lis, hai de todo. Pero non hai esa identificación que ás veces hai antigalega nin cousa parecida. Bueno, pois nada, ímolo un segundo só
deixámoslo aquí, moitísimas gracias Nada, vos. Carmona pola intervención de Vamos hoxe. por la paciencia. Moitísimas gracias a todos vos por vir. Supoño que haberá moitos de vos viñeches durante todos estes días que fixemos as jornadas do Mar por Diante. O Mar por Diante, o objetivo que ten fundamentalmente é traballar na cultura de Bueu, traballar pola cultura de Bueu, traballar co talento de Bueu, que hai moito talento en Bueu e hai que visibilizalo, por eso nós contamos sempre que podemos con persoas de Bueu para que impartan as charlas. Isto non quere decir que traíamos persoas como Carmona que nos parecen extraordinarias e que ademais coñecen tamén a historia nosa, o cual debe tamén enorgullecernos. E xa para rematar, darlle as gracias ao Concello de Bueu, personalmente a Leal, sin o cual estas jornadas non poderían ter lugar. E eu penso que é de xusticia decilo e decilo públicamente. Leal apostou polo grupo O Mar por Diante, apoiounos sempre, a xenerosidade que demostra continuamente é extraordinaria, polo tanto, non podemos máis que estarlle agradecidos e que esperemos que as jornadas do Mar por Diante teñan nos vindeiros anos continuidade.